O Pazo de Goiáns acolleu ao longo desta xornada o primeiro encontro de profesionais da xestión cultural. Máis de 70 persoas participaron na cita que pretende converterse nun lugar de intercambio de experiencias e de reflexión conxunta, facilitando tamén a creación dunha rede de contactos en todo o ámbito cultural. Digamos que nace un pouco da necesidade despois de todo este período de pandemia que nos tivos así un pouco dispersos, con falta de conexión persoal. Resultaba xa necesario un pouco atoparse para a reflexión conxunta de en que situación estamos agora, tanto no que ao ámbito da propia xestión cultural como da cultura galega en xeral, non? E un pouco para debater, reflexionar e formar, non? Tamén aproveitando liñas que temos de traballo na asociación, con manuais de boas prácticas que estamos editando e outras liñas de traballo que estamos a desenvolver en base a boas prácticas e todo iso, pois un pouco tamén aproveitar e ofrecer, pois nada, todos eses recursos, partillarlos con todos os asistentes, que a verdade que hoxe foron numerosos, bueno, un pouco aproveitar tamén incluso para tecer redes profesionais entre o propio colectivo. Ademais de charlas e coloquios sobre a situación actual do sector, procedeuse a presentación dos manuais de boas prácticas para espectáculos ao vivo e de artes visuais. E tivo tamén lugar unha visita teatralizada á finca e ao Pazo de Goiáns. Grazas á colaboración do Concello de Boiro, que de parte de cedernos o Pazo de Goiáns para facer a actividade e colaborar nos aspectos de producción, pois tamén nos dan a posibilidade, nos ofrecen de poder pois disfrutar da estrea, ademais dunha representación teatral relacionada pois co propio Pazo, non? O que nos darán a posibilidade de coñecer o propio Pazo, non? E iso será pois despois dun aperitivo que teremos como xantar, que será ese momento, como especificaba, de tecer rede profesional, non? De un pouco de contacto, de faladoiro entre todos. O grande éxito desta primeira edición supón un acicate para seguir a programar de xeito periódico este encontro, que naceu con vocación de continuidade.